A tendencia á alza en boa parte dos concellos do Barbanza augura unha escalada de casos de COVID, polo que non se poden descartar restriccións de cara ao Nadal. Ribeira é o concello máis afectado, con 52 positivos e unha incidencia acumulada próxima aos 200 casos. Eu creo que a todos nos ten que facer reflexionar as contaxios que se están producindo últimamente, que nos acercan a unha incidencia acumulada de cerca de 200 a 14 días, pero que nos últimos 7 días levamos sobre 28 contaxios, o cual, inda que onte foi un día bo, vimos de outro día con 7 positivos nun solo día. Medran tamén os casos activos en Noia con 45, na Pobra con 29, Boiro con 26 e Porto do Son con 20. Mentres, no resto de municipios a situación semella máis favorable, posto que ningún supera a decena de positivos. Haberá que agardar a ver como evoluciona a situación nos próximos días. Dende os concellos fan un chamamento a extremar as medidas de prevención ante a proximidade das festas de Nadal. Temos que extremar entre todos ao máximo as nosas precaucións, intentar evitar esas grandes reunións, esperar que en estas datas tan significativas pois eso non perjudique ao que é a nosa hostelería, o noso comercio, as nosas familias. Para iso o único que eu pido é precaución e intentar autoprotexerse, que é unha forma tamén de protexer aos demais.